7 da tarde, bueno, é a auténtica animalada que vemos no Monte Iroite, neste caso no concello de Lousame. Fixadevos nestas imaxes de hai pouco máis de 3 semanas. Vedes eses cabalos con moita dificultade para camiñar, máis que normal. Fixadevos nas súas patas, sobre todo no cabalo que vai aparecer agora, de cor negro que se ve perfectamente. Por que? Teñen unha solta. Neste caso, aí o tedes unha especie de cadea que lle ata unha das súas patas traseiras cunha das patas dianteiras, provocando esas dificultades para poder moverse, máis que pobriños. Animalada, sí, ilegal tamén. O caso é que non é a primeira vez que na Hora Galega nos fixamos no Monte Iroite, porque hai uns meses ali apareceron mortos, tiroteados, uns 10 cabalos. Alguén empregou un rifle para acabar con eles. Hoxe fomos ata ali buscar respostas, pero o que atopamos, sobre todo, é moita xente que non quere falar do tema por medo. Aquí no Monte Iroite volveron a aparecer cabalos coas patas atadas, unha técnica ilegal dende fai anos. É unha práctica de maltrato animal, deixas ao animal indefenso ante un depredador, pero tamén é perigoso para o tráfico, porque o animal non pode separarse da calzada ante un vehículo coa velocidade normal. Serían uns 10. Primeiro pasaron por un curro que se non me equivoco, é propiedade do Ayuntamiento, do Concello de Lousame. E aí pasaron para o curro de Campedulla, que xa é unha propiedade privada. Aí amarráronse as pernas a algúns, a outros xa se amarraron arriba. Aí amarráronse as pernas a algúns, chamouse a Seprona, e daí a unha semana xa estaban pastando no prado. Non, eso aquí con cadenas nunca pasou, Con cepos sí, pero con atadas pernas non. Pero hai moitos anos, que eso agora está prohibido, non? Salen coas patas amarradiñas. Hai con pejas. Non son pejas, son soltas. Isto é como un velo por aquí. Non, eu por aquí non chovín, Antiguamente poñíanlle como unha chisma de madeira, non sabes? Iba acoplado aquí e con un torno por aquí sujeto era así, como unha punta. Pero eu con isto nunca chovín. Iso está prohibido, non? Supostamente sí. Para que llos poñen normalmente a xente? Pois poñenllos porque normalmente os paisanos poñenlle eso para que non entren nas leiras e non fajan daños. Usted ten animales no monte? As nosas están dentro do cierre. Agora non teño ningún. Agora sai moito tempo que non vou ao monte. Por que? Porque non haberá que vou, se non teño animal. O dono nunca quixo matar os animales, Porque se mataba o animal, mataba o dele, que non mataba o de ninguén. A ver. Pero bueno, prohibido está, que está prohibido, pero... E ti cando chamaches a primeira vez, había cantos cabalos coa cadea? Eu contei, mira, cando chamei a primeira vez, primeiro vin 4, e despois pasei e xa había 3. Non é lógico, nin é ético, nin moral facer eso. Non tedes nin idea de quen é a persona dona destos cabalos, non? Home, saber sabes. Teslle medo a esa persoa de algún xeito ou... Sí, claro, sí, claro.